Moi boa tarde, benvidas e benvidos ao Talk Show Cruzas en Mirar. En primeiro lugar, queremos agradecervos fondamente a vosa presenza acó. O meu nome é Carmen Conde e serei a encargada de conducir esta velada. Cruzas en Mirar é un proxecto que pretende crear un diálogo social entre a veciñanza de Santa Comba, poñendo foco na realidade migratoria e nas súas múltiples caras, tratando de que teñan a palabra as persoas que viven esta experiencia no seu día a día, para que nos conten cada unha, dende o seu lado, todo o que hai detrás dun proceso tan complexo, para que no camiño deste diálogo se tiren abaixo prexuízos, se tendan pontes e poidamos comprender mellor as e os demais. E, por suposto, para que deixen de andar tan libremente polo mundo bulos e mentiras que sobre deste tema se botan así, sen máis. Quizáis, isto casi seguro, non nos dará tempo a profundizar tanto en cada unha das cousas que acabo de mencionar, pero sí que me gustaría que con esta conversa primeira se plantara unha semente que se extenda a cada casa, a cada familia, a cada rúa, a cada parroquia. Unha conversa global, grande e de orellas moi abertas. Para isto, as miñas intervencións serán moi pequenas. Eu irei sacando temas ou preguntas e o diálogo nacerá acó no escenario, pero gustaríame moito que se dende o público xurden preguntas ou hai ganas de facer un aporte, contar a historia persoal, por favor, levantedes a man, que isto é un diálogo aberto a todos e a todas. É un placer inmenso para min poder presentarvos as persoas que hoxe participan neste talk show. Acó o meu carón Abdelkarim Fatalá, que na súa infancia chegou dende Marrocos a Galicia e xa leva acó 32 anos. 33 anos. 33, hasme perdoar. No. Acó o meu carón Chus Pérez Vila, traballadora dos Servizos Sociais do Concello de Santa Comba. Yamini Teresa Prabhu Barreto, nada en Bombay, India, pianista e artista multidisciplinar especializada en música clásica e contemporánea, afincada en Santiago de Compostela. E tamén temos a Soledad Pelloza, actriz, narradora oral, fotógrafa, escritora e unha das impulsoras culturais de Galicia máis grandes que temos. Así que imos aló. Imos coa primeira pregunta. Benvidas e benvidos a todos. Gracias. Primeiro. Esta é unha pregunta grande. Que implicacións ten migrar a nivel emocional e identitario, pero tamén a nivel administrativo? Ou sexa, que papeles ten que facer unha persoa nada máis chega dende fora a acó? E quen quere empezar? Muy buenas tardes. Que tal? ¿Legal Sí. o sin papeles? A túa historia como é, por La exemplo? historia mía vine de joven, a los 10 años, con mi padre. Era la autorización de la madre y foto en la segunda página con mi padre. De aquella no había avisado para los niños Claro, cuando llegué yo. claro. Y después empezaron a pedir la reagrupación familiar en el 94, 95. Claro. Entón, alguén que chega ilegal, que ten que facer? Primero tengo que sufrir los 3 años para conseguir una prueba. Una prueba de 3 años. Claro, Después tiene derecho a conseguir un precontrato, que una persona le dé un precontrato que después de tener los papeles va a trabajar, un compromiso. sí. Y ahí tiene derecho a solicitar y a conseguir los papeles. Vale, neses 3 anos, perdón que fago subpreguntas, pero neses 3 anos, claro, hai que ter un teito onde dormir, hai que poder comer, hai que... Ese es el choque, Claro, que hay gente que son el sueño europeo. Pero cuando llegan aquí, como te dije el otro día, hay gente que no aguanta y vuelve. Y hay otra gente que tiene más suerte, que tiene algún familiar o algún amigo que le ayuda al principio. claro, Si no, pues hay bastante gente que tuvo que volver. claro, Mano atrás y mano delante. claro, Y aparte de lo que pagó, claro, que hay padres o préstamos de familiares que llega hasta los 10.000 euros. xa. Sí, Entonces, esos 10.000 se van sí, e non volven. y vuelve para su país Sí, y empieza de cero. Es que es como te dije el otro día, hay mucha gente que piensa que llegar aquí, lo más fácil es conseguir el dinero. Es lo más fácil, aunque lo comentes,
Por ejemplo, yo conozco a vecinos, a familiares, que no es tan fácil empezar una vida en Europa. No es tan fácil, pero es como si le estás contando que le estás envidiando, una envidia, para que xa. no venga para aquí. Ujú, Y ese es el problema. ujú. Y como te dije el otro día, cuando veo una persona que lleva 40, 35 años en Europa, y va a los 15 días de visita con un coche de 2.000, que el coche de 2.000 aquí en Marruecos vale 12.000. No lo calculan a valor español, o italiano, o francés, o bélgico. Ujú, Lo calculan al precio que vale en el país. ujú. Ese coche viene con un coche de 12.000 euros, pero es un coche de 2.000. Claro. Entonces, ahí se gana bien. Mm, Lleva 2 años ahí, trae un coche con 12.000, está pasando sus vacaciones esos 15 días, pero no sabe lo que sufrió esa persona para conseguir ese dinero. claro. Y además lo calculan mal, de 2.000 a 12.000. Hay unha enorme diferencia. Enorme diferencia. Sí, Te claro. calculan el precio y el valor del país. Exacto. Entendo. Soledad, Yamini. A ver, tendo en conta que eu considero que son unha inmigrante con sorte, porque eu cheguei a traballar a unha compañía de teatro e xa viña co contrato, malia iso non foi doado porque había toda unha serie de trámites que a compañía tiña que realizar, por tanto eu estiven durante meses pois sempre con medo de que te paraba a policía, de que te pedía documentación, de que te deportaban, porque igual isto un pouco grosero o que vou dicir, pero non é o mesmo emigrar sendo negra que sendo blanca. Non é o mesmo, de feito ninguén di que un inglés ou un alemán está emigrado aquí. O inglés ou o Exacto. alemán están, pero o de Marruecos, o da India, o latinoamericano sí que somos inmigrantes. Hai unha diferencia abismal entre a situación económica, non? Pero, bueno, finalmente, pois consigues romper barreiras, a adaptación, a distancia, a soledade que tes, porque eu, no meu caso, emigrei soa, con toda a familia agardando que eu, dende aquí, mandara cartos todos os meses. Madre mía, o que era mandar cartos antes, menos mal que agora existe PayPal e todas esas cousas, pero antes casi que era un tráfico, esas horas perdidas no cibercafé, eu creo que cheguei a odiar el titi de la conexión, a chamada que chegaba do outro lado, esa familia que vai medrando, que ti ao principio non a ves ni en pantallas e como tampouco podes sair do país hasta que entre nos papéis, pois esa familia vai medrando e ti vas facendo distancia con ela. O que decías ti, que pensan, eu lembro que cometín o erro de mandar unha foto onde eu estaba na miña cociña dun piso de 40 metros e a cociña tiña vitrocerámica. Todo Uruguai pensou que eu era millonaria porque tiña vitrocerámica. Como lle explicabas que todos os pisos estaban con vitrocerámica, non? Entón, eu son consciente que tiña ao meu favor unha lingua, porque eu xa cheguei falando castelán e despois co tempo, cando te a Galicia, falando galego, que queras que non, o latinoamericano xenera certa simpatía, empatía co español, pero malia todas esas cousas, emigrar doe. E ti sínteste ademais que para a tua familia que está do outro lado agardando, que eu non digo que non necesiten, porque a miña familia necesitaba eses cartos que eu mandaba, ti de alguna maneira transformaste nun caixeiro automático, onde moitas veces nin preguntaban como estabas, sino que o primeiro era hai que mercar unha neveira, hai que precisa zapatos, o outro precisa tal, empeza o cole, hai que pagar isto, non? E ti entre a burocracia, a administración, o entorno que tentas ubicarte e as presións do outro lado, hai momentos que case que te transformas nunha máquina de traballo onde tentas cada mañán simplemente facer ese día, ser productivo para, polo menos, que a xente, se ti non estás ben, que a xente de alá este ben co que ti estás a mandar, non? Ujú.
Eu vou engadir o punto de vista do que é emigrar sendo cativa, como no caso de Abdelkarim. Eu tamén cheguei a España aos 10 anos, e cando ti chegas a un lugar aos 10 anos, normalmente é porque decidiron por ti. E ti non tiveches, non formaches parte desa decisión porque tiñas uns pais que tomaron a decisión e ti chegas como agregado e parte da familia e como menor que és, que depende dos cuidados duns adultos. Non? No meu caso, podo falar do que foi migrar no 99, un pobo de Valencia onde non se falaba inglés. Nos non chegamos co castelán na boca. E ademais, aínda chegando como no privilexiado caso do meu pai, cun contrato de traballo, tiñamos que facer moitísima burocracia e moitísimo papeleo para poder estar miña nai e máis eu en situación administrativa regular. E claro, atópaste con que xa de por sí pérdese moitísimo na traducción do que é a linguaxe burocrática, que non é accesible, non é fácil, e ademais pérdeste na traducción de moitos trámites, de pois como é ter que coidar dunha nena cativa e levarlle ao médico se ten febre, e un médico no que pois igual non falan o teu idioma, ou como é escolarizar a ese cativo, como é o teu día a día, as diferencias de traducción de como funciona mercar os teus alimentos, como funciona o día a día nun lugar que non é teu e que non te ven dado, non? E despois vivín tamén moitas veces desde a desesperación por ser cativa e non entendelo, pero tamén desde ese punto de vergoña o ver como tratan os teus referentes, que son os teus pais, como se fosen parvos, porque non entenden a lingua. Eu moitas veces pensar, jová, se poideches coñecer a miña nai ou meu pai na súa lingua de nacemento, igual calabas a túa boca, igual tiña moito máis que decir do que ti pensabas, non? Por unha parte iso e por outra parte ese do que é que ti comezas a vivir nunha burbulla do tempo, que é o tempo que ti viviches nese país e as túas lembranzas e as túas memorias. E cada visita que fas, se podes facela, porque non todo o mundo pode facelo, o lugar vai cambiando sen ti. E vaise modificando e vaise, claro, ti vais como recibindo esas pequeñas punzadas de dor da túa burbulla, que non é como ti tiñas na memoria, porque a xente, a súa vida segue sen ti, o país segue sen ti, as cousas medran e cambian e transformanse sen ti. Entón ti atópaste nunha especie de terra de ninguén, porque tes un pé fora, non és do todo dese sitio, pero no novo sitio sempre serás a persoa de fora. Claro. Ti como ves isto, Chus, dende Servizos Sociais? Bueno, nos, claro, lógicamente eu non podo falar desde dentro, non vivín esa experiencia. Si podemos falar todos os traballadores de Servizos Sociais do que vemos ali cada día, non? Que cada vez sí que é certo que recibimos máis persoas que chegan de outros países. Nos chama a atención sobre todo todos, bueno, isto sí que é algo que entendemos que todos cando chegan para mellorar, un pouco que Día del Carín, non? Que chegan con ese soño de que aquí se gana ben, se vive ben, e moitas veces a realidade non é así, ou non é tan rápido como eles pretenden ou quixeran, non? E todos quixéramos. Chegan aquí moitas veces, non sei se con unha mala información ou porque veñen simplemente sin coñecer a realidade, chegan aquí e pretenden traballar, que é pois o que veñen, a mellorar as súas vidas, e non é posible. Entonces isto os fai sufrir bastante. E o problema que ten a administración é que non sempre os pode axudar como debera. A veces comentábamos coa miña compañeira que algunhas veces incluso se enfadan, non? Con nós, pero nós non temos os medios que debéramos ter para poder axudalos tan rápido como se pode. Según o país do que veñen, bueno, xunto coas dificultades que traen de idioma, de cultura, de meteoroloxía, que moitas veces o clima tamén lles afecta moito, a forma de vivir
esas temperaturas e todo eso lles afecta, traen o problema añadido de que dependendo do país do que proceden, os procesos administrativos son diferentes e poden durar 1 ano, 2, 3, en algún caso, ou incluso máis. Durante ese tempo, como se sostén esas persoas, esa familia, como sai adiante? Esa é a problemática que nós ali vemos cada día. Hai que vivir, os rapaces teñen que comer, nós tamén, temos que pagar un alquiler, vestir, vivir dignamente. E esa é a gran problemática que hai, que non poden traballar, queren traballar, veñen aquí, a gran maioría, o 99%, ven para traballar e no momento en que ten a súa situación regular e encontra un traballo, non volve a pedir nada. Eso é algo que a xente debe saber. Está como moi extendido este maldito bulo de viven das axudas. Por favor, chus, Por favor. Pero é claro que cando encontran traballo e poden facelo, non volven por ali. Pero tamén é certo que hai que pensar que e poñernos no seu lugar, mentres eu non podo traballar, é que como me sosteño? Como Claro. saco os meus fillos adiante? É normal que se pidan Claro. axudas, e as axudas tiñan que ser máis rápidas, ou non as axudas máis rápidas, o proceso de regularización tiña que ser moito máis doado para poder que esas persoas se integren laboralmente, e se integran laboralmente, se integrarán en moitos outros aspectos. En base a isto, hai unha pregunta que non aparece acó, pero a que lle levo dando voltas todo o día. Dá a sensación de que o sistema está pensado para que unha persoa inmigrante que chega a un país non teña dereito a ter expectativas, non teña dereito a soñar. Es que soñar tiene un límite. Hay que soñar, pero con un límite. Es que, a ver, que venga sin papeles es un problema. Sí. No lo vamos a negar. Es un problema. En primero, que no puede trabajar. Segundo, no tiene documentaciones para que las asistentas sociales puedan colaborar y ayudarle, y Claro. pedirle una ayuda. Es que piden lo básico. Le pueden dar lo básico, lo que es básico. No va a llegar ni para él ni de broma. A ver si me entiendes. Sí. En primer lugar, para las ayudas tiene que tener al menos 1 año en España documentado. Que hay mucha gente que está equivocada. Las asistentes sociales ayudan a lo mínimo, a lo que pueden. Claro. No digamos que no quieren, no, a lo que pueden. El consejo igual. Pero sin papeles, ninguna ayuda la puedes tener. Claro. Y eso es un problema. Por eso hay que soñar, pero a un límite. No estoy en contra que la gente que mejore, que vaya a buscar lo mejor, pero documentado, con un contrato, con lo que sea, pero no en legal. Porque aquí hay mucha gente que sufrió y hay mucha gente que aún sufre. Y ese es el problema. Estou totalmente de acordo que a xente que quere formar parte do país o que chegou e quere facelo ben. Simplemente que faltan os medios, está claro. Eu creo que a administración debería de humanizarse un pouco máis en todo o que ten que ver, porque ao fin e ao cabo estamos falando de persoas que en moitos casos, aquí todo o tempo estamos falando de realidades económicas, de mellorías económicas, pero non hai que esquecer que hai moita xente que está en risco a súa vida, porque a situación política ou mesmo situacións de guerra, os trámites para alguén que hai xente que pensa, bueno, se transforman en refugiados e xa está, tampouco é tan doado. Sabemos que en moitos casos os papéis chegaron cando xa esa familia que está reclamando entrar pois xa non está. Entón, eu entendo que hai que cumplir unha serie de normas, hai que garantir que todo o proceso é transparente e que é igualitario e democrático. Esa parte estamos de acordo. Pero cando ti tes fame, cando ti non tes un teito, ti non podes esperar 1 ano sen comer, 1 ano sen estar nunha casa mínimamente que non se chova, non? Pero tamén temos que pensar na dignidade, porque que sexamos inmigrantes non quere dicir que nos maltraten ou que se aproveiten de nós ou que por riba sexamos os culpables
responsables de todo o que sucede. Como ben dicías, eu estou cansa como artista tamén de escoitar que, bueno, artista inmigrante vives de axudas, vives de subvención. En primeiro lugar, hai un tema legal, hasta que non tes certa legalidade, esas axudas non van chegar. E, paradóxicamente, en canto tes a legalidade, ti o que queres é a dignidade de gañar o teu, de salir adiante, de sacar adiante ti a tua familia. Non volves pedir porque ti tamén tes dignidade. Ti queres gañar a tua vida co que ti sabes facer ou co que tes que aprender. Non vas ter problema niso, non? Pero eu penso que a administración tendría que humanizar un pouco o sistema porque redundaría en beneficio de todos. Sí. Moitas veces decimos adolescentes que non están integrados ou que temos problemas, pero todo eso radica porque son nenos, nenas sen atender, que van acumulando todo, isto é simplificar moito e non temos tempo, pero están acumulando unha situación que en algún momento sí que vai xerar un problema. Pero se ese neno, nena, están integrados desde pequeno, están atendidos, están nun entorno onde os seus pais, o que ti decías, seus pais son valorados, ese neno, esa nena tamén vai medrar con seguridade, non? Entón, só unha anécdota para poñer un exemplo. No avión que eu cheguei a España, o mesmo día, viña un xogador moi coñecido de fútbol de Uruguai, porque sabedes que Uruguai é un país moi de fútbol, e 30 días despois, este futbolista estaba jurando a Constitución e tiña nacionalidade española. A min tardaron 17 anos en otorgarme a nacionalidade, estando legal. Quero dicir que si en algún caso podemos acelerar, é que igual podemos, polo menos nos casos de xente que está en risco de vida. Recollendo un pouco o que din os compañeiros e a túa pregunta de si se pode soñar, penso que sí, pero que o xusto sería que todos partísemos desde o mesmo punto. Claro. E que non fose tan desigualado segundo pois o idioma, os medios ou a profesión. O sea, non pode ser que unha persoa teña que aguantar o primeiro ano ou os 3 anos sen poder ter un mínimo de dignidade e un futbolista chegue a encher. Xa. Nada máis que engadir, penso que xa o dixeron todo. En todo este proceso de facer un montón de entrevistas, falei con persoas que no seu país de orixe, pois unha era enxeñeira civil, outro era psicólogo, xa exercían, pero ao chegar a Galicia, na Xunta figuran incluso como persoas analfabetas. Eso significa que teñen que resignificar a súa propia identidade, a súa autopercepción a nivel psicolóxico, pero tamén significa que teñen que traballar de moitas outras cousas que non teñen nada que ver co seu traballo. Isto tamén se relaciona un pouco co que acabamos de falar, e a nivel burocrático. Sí. Canto máis superiores son os estudios, máis dificultades teñen a hora de homologalos aquí. Non sei por qué, pero os estudios básicos sí que resulta bastante doado, pero estudios superiores, universitarios, lles resulta bastante complicado. En algunhas ocasións, moita xente ven moi formada e ten que empezar de cero. Algún caso, hai un caso dunha chica peruana que me contou que ela traballaba nun xulgado, é abogada, pero claro, chega aquí e ten que empezar de cero. Todo o esforzo que supoño que faría no seu país para chegar aí e para estar onde estaba, aquí non vale de nada. Cando realmente o mellor, ou médicos en Cuba, están chegando moitas persoas que son médicos e médicas, e aquí é necesario, e resulta bastante complicado homologar os seus títulos. Pero eu creo que as bolboretas emigran, os paxaros emigran, as baleas emigran, e a ninguén se lle ocurre pedirlle a unha bolboreta que pase a ser ovella ou a balea que pase a ser vaca, non? Entón, resúltame incomprensible que lle pidamos ás persoas que só polo feito de ser emigrantes abandonen toda a esperanza e que só se dediquen a subsistir. É certo que todos temos que subsistir, pero eu creo que o que nos diferencia é ter a esperanza de que os nosos fillos, a nosa familia, este mellor que a nós, non?
Entón, eu creo, por eso insisto na humanización da administración, porque recoñecer a calidade humana das persoas, sean de onde sexan, vai garantir o dereito a estar neste mundo ben. Vou facer unha cousa agora mesmo, que é presentar o mundo poético de Yamini Teresa Prabhu, que necesito que escoitedes, que necesitamos escoitar, porque a través da súa arte vai nos falar deste tema. Por darlle un aplauso, non? Os textos que vou ler agora, pola tarde, son moi distintos aos textos da mañá, porque está a suceder unha cousa moi ben fermosa, que estamos todos a falar do mesmo xeito, moi amable, moi elegante, duns problemas que son moito máis serios do que parecen e que é moi necesario falar tanto destes problemas como de solucións, como das nosas vivencias. Así que, primeiro que nada, grazas, Carmen, por facilitar isto. Segundo que nada, un pouco nesta liña. A min pásame moito que o que eu escribo adoita ser unha contestación a algunha cousa que non me gusta ou que me din, que non son capaz de facer no momento. Entón, no momento, bloqueome e penso, non pode ser que me estean dicindo isto, e despois volvo a casa, e despois de darlle moitísimas voltas, digo, esta sería a resposta, esa é en forma de poema. Ás veces, os poemas son de moitísimo enfado, e ás veces os poemas simplemente son para refuxiarme eu e para facer ver que hai veces que podo facer entender a xente a importancia sobre todo da empatía a través da miña historia e das nosas historias, non? Entón, antes de comezar cos corpos importantes dos meus textos, quería compartir convosco dúas observacións sobre os meus avós, que representan un pouco o que para min é India, é ser de Indias. Eran, no seu momento, cando vivían, as miñas áncoras a esa terra de onde son. Presento vos primeiro o avó. De pequena, nunca fun quisquillosa coa comida, pero era terriblemente lenta. Pensaba que era unha enorme perda de tempo. Era moito mellor ter outras cousas que facer, como, por exemplo, xogar, dormir, ler. Comer era unha tortura. Para min, para miña nai, para todos os que estaban comigo na mesa. Berros, bágoas, berros e máis bágoas, volta a esmagar de mala gana. O meu avó facíame compañía, mentres eu miraba as árbores máis aló do balcón, desexando que fixesen algo interesante, pero sempre era en balde. Entón, volvíame cara a él e dicíalle, «Papá, help me». E o meu avó, o meu campión, botaba unha ollada para ver se había pais, se estaba despexada a costa, e roubaba do meu prato unhas 3 culleradas. Agora toca presentarvos a miña avoa. Nubes miúdas no branco que levan escritas todas. Coas xemas das mans espalla o aceite de coco e a raíz do cabelo vólvese terra húmida, xardín que respira. A última vez que falei coa miña avoa foi por Skype, en setembro do 2020. A mañá seguinte tiña unha proba a que non me quería presentar. Ela, que pasara a semana convencendo e animando na distancia, lembroume cun sonriso que viñamos as dúas dunha familia de lonxevas, que nunca debía temer o fracaso. Porque cando se vive para sempre, hai oportunidades dabondo para acertar. Quero falarvos agora do que é ser de aquí
dalá, do que é visitar a túa terra de orixe cando estás medrando aquí. Como funciona a memoria, esas cousas que queres reter nela. Na véspera do meu voo de volta, Kagel adoitaba pintarme as mans e os brazos con henna. E eu sempre pensaba que o volver de novo a España e a rutina lembraría ese momento e esa véspera que quedaría impregnada na miña memoria, a roupa que levábamos todos aquel día, o bolígrafo que tiña o meu avó na man, a súa camisa de visitas pendurada no respaldo da cadeira, a cor que escollera para pintarse os beizos a miña avoa, a velocidade a que puxera no ventilador do teito, a cunca de té que me tocara, os pratos da cea que quentáramos. Pero o meu regreso a Jena ia desaparecendo co tempo, e foron tantos os vós que fixera na miña vida que resultaba difícil lembrar os detalles do simbólico e do cotián de tantas e tantas vésperas. Este seguinte texto é un pouco para contestar a toda a xente que se achega e me di: ti estarás moitísimo mellor aquí calá, verdade? Estarás contentísima, sería un choque cultural tremendo. E sempre quero contestar con este texto, pero algún día terei que memorizalo para facelo. De momento, vai así. Cada vez que me falan da pobreza en India, penso no sabor da froita de Bombay. O sitafal, os chicu, a sandía, o ananás, o coco tenro e o seu zume. As mazás de xeo que se chaman así, pero non son nin tan aburridas como as mazás, nin levan xeo. O mango, o tamarindo, a papaya que cortaba cada mañá o meu avó, a granada que abría e separaba a miña avoa, como cando cosía ou copiaba páxinas das súas novelas para obrigarse a non perder a destreza que as mans esquecen coa idade. Os plátanos elchi que ocupan menos ca palma da miña man e son un bocado tan inesperado que saben mellor ca un maldito xeado. Cando volvo de viaxe, cústame máis ca o cambio de horario, máis ca o clima e o feito de poñerme roupa escura e aburrida, máis incluso que agardar as sandalias. Cústame volver comer froita, porque nada do que hai aquí me sabe igual e adoito resistir nostálxica e terca, orgullosa e a gusto no meu enfado, ata perder de todo a Jena que levaba pintada nas mans. Non sei se terei tempo dun último texto, sí? Este texto foi un texto que escribín nun momento no que me pediron recitar un poema na miña lingua materna, sen querer entender que a miña lingua materna, en contra da miña vontade e da de moitos indios, é o inglés, é o que ten a colonización. A min encantaríame que a miña lingua materna fose unha das 26 linguas cooficiais fermosas dali, pero é o inglés, é o que hai. Entón, en vez de dicir e insistir sobre este tema, porque non me querían escoitar os organizadores, decidín escribir en vinganza este texto. Pídenme recitar na miña lingua materna. Pídenme recitar na miña lingua materna e o primeiro que fago, como sempre nesta vida, é dicir sí a todo. Os límites son unha fronteira imposible para as persoas que medimos a vida na aprobación das aduanas. Pídenme recitar na miña lingua materna e calo a dúbida porque vivo co privilexio de falar moitas linguas maternas e vivo sen que ningunha delas sexa a miña. A lingua é a miña máscara, o acento é a miña roupa. E vounos mudando segundo o clima, segundo o frío que recibo nos osos, segundo o calor que me prendedes as persoas que sodes o meu fogar. Refúxome na palabra porque no fondo atopo unha
adaptabilidade na semántica que non existe nos espazos que pretendo ocupar. Pídeme recitar na miña lingua baixo o título de Poesía no mundo e síntome impostora, porque no mundo tamén viven Rafif Ziada, Padma Sachdev, Shehnaz Fatmi, Rupi Kaur, Kini Martínez, Vicky Campoamor, Hilda Pérez, Arantxa Vicens, Artemisa, Paloma Chen. Pero son eu a protagonista deste momento. Pídenme recitar e á vez preguntan de onde son. De onde? Pero de onde de verdade? Como se eu non puidese abarcar múltiples orixes, como se eu non fose tamén filla do mar. E o que máis quero agora mesmo é ser o remuíño de auga que afogue o meu sentimento de culpa porque nacín coa lingua colonial nunha terra con 780 linguas e máis de 1600 dialectos e non teño ferramentas para traducir a miña reivindicación a ningunha delas. Porque un señor decidiu embarcar na búsqueda de India e de UP a máis de 500 anos de debuxar liñas nos mapas e condenar a débeda constante o sur global. Detesto o privilexio de pensar nas palabras das persoas que levaron todo o que nos pertence. Pídenme falar na miña lingua materna porque non entenden o que é non tela. Eles que saben dicir namasté. Porque sen contexto é fácil falar as cousas e reducir a un simple saúdo o feito de que eu, desde a luz da miña alma, reciba e recoñeza a luz da túa alma. Non entenden o confuso que é chamarte Yamini, Teresa, Prabhu, Barreto e saber que ves de conversións forzosas de polo menos 2 opresores europeos e que aínda así, cando perdes fe e forza, rezas o Gayatri Mantra, pero tamén lle pos unha vela a San Antón. Pídeme recitar en hindi, que é soamente unha das 26 linguas oficiais do país, mais eu vou coller unha folla do libro dos galegos e recitar en Marathi. A lingua de Bombay que nunca cheguei a falar por sair os 10 anos, para nunca deixar de buscar a miña patria nas persoas as que escollo amar. E di así. Yere yere pausa, tula deto paisa, paisa jala kota, paus a la mota. Chuvia, chuvia, ven a min, dareiche unha moeda. A moeda é de mentira, pero a chuvia chega axiña. Grazas. Maravilloso. Gustaríame preguntarche, Chus, como son as dinámicas en servizos sociais coas persoas migrantes e que relación ten servizos sociais con unha ONG, por exemplo, como Ecos do Sur? Pois mira, o que facemos é cando chegan a servizos sociais os atende normalmente primeiro a traballadora social para ver un pouco as necesidades. Cando veñen por temas que casi a gran maioría é por dudas para resolver temas legais, de asesoramento legal, si que o que facemos é que, bueno, non sempre temos o asesoramento xurídico porque é a través dunha subvención que non sempre temos, por desgracia, pero bueno, que o intentamos, estamos poñendo aí bastante. Temos unha asesora xurídica que ás veces está persoalmente e directamente e outras veces o facemos a través da ONG Ecos do Sur, non? Esa persona é derivada a esa persona que é un pouquiño a que lle traza os pasos a seguir a nivel legal, non? Para legalizar a súa situación. Lles explica cal é o proceso según o país do que proceden e según a situación na que se atopan. E lles explica un pouquiño, pois eso, cal son os pasos que debe de seguir en concreto esa familia. Despois o que facemos é tamén, se ten a necesidade, pois a miña compañera lle pode tramitar algunha axuda que basicamente se reduce a unha axuda de emerxencia, polo que decía del Karim, porque cando chegan sin documentación casi non se pode tramitar nada. E despois, durante ese tempo no que non poden traballar, pero teñen que subsistir aquí, pois lles botamos unha man no que se pode, non? A axuda de alimentos, roupa, cos alugueres, cos nenos, cas actividades, ou con material escolar, bueno, aquelas necesidades máis básicas, non? O que decía a compañeira,
que prácticamente o que lle damos é o mínimo do básico para que poidan sair adiante, porque outra cousa non se pode facer. Principalmente o que, bueno, estamos un pouco peleando é por ter esa persoa ou ter esa axuda que os poda asesorar a nivel legal, porque realmente, como dixen antes, é moi importante que coñezan en que situación chegan, en que situación se atopan e que poden facer para regularizar a súa situación. Ese proceso, que é un proceso moi difícil, moi complexo, que non entenden, pois eso, os textos, as palabras, os procesos, é moi importante que alguén llos explique con veracidade, con rigurosidade e que poidan conseguilo, aínda que tarde aquel tempo, pois que o podan conseguir e o fagan ben. Xa. E cando non temos esa persoa, pois nos aproveitamos pois un pouco desa ONG que colabora moito e moi ben con Santa Comba, para eles sí que teñen bastante tamén profesionais traballando no campo da inmigración e nos bota un cable sempre que pode. Pasaría a axilización de servizos sociais porque dende as leis no Congreso tamén cambiaran, que non Sí, houbera ese limbo legal tan grande de tantos anos. Durante tanto tempo, exactamente. No teu caso é de 3 anos, no caso de quen ven de Marrocos, por Sí, exemplo. 3 años. 3 anos. Una prueba de 3 años. Xa, é que é unha proba de vida, realmente. Sí. Pois aproveitamos que falamos de servizos sociais e o vínculo con Ecos do Sur para ver un vídeo de Elizabeth Guillermino, que é a mediadora intercultural de Ecos do Sur. Eu me chamo Elizabeth, sou vizinha daqui de Santa Comba e, uma vez apresentada, já digo que Ecos do Sur é uma associação sem fins lucrativos e nós outros fazemos um trabalho de mediação aqui com as pessoas migrantes que chegam aqui ao pueblo. Eu los voy a hablar un poco de mi trayectoria migratoria, desde cuando llegué aquí ao pueblo de Santa Comba, e o nosso propósito, não? O propósito de Ecos do Sur estar aqui, não? Nosso propósito é tentar informar e colaborar juntamente com o Ayuntamento de Santa Comba, que agora temos um vínculo, não? E às pessoas menos favorecidas e as pessoas migrantes e, sobretudo, as mulheres prostituídas e de violência de gênero. Eu hago o papel de primeira pessoa porque eu, como sou, bueno, em síntese, não? Eu sou a mediadora que estou aqui e tenho o primeiro contato com essas pessoas. E, através deste trabalho, nós outros procuramos derivar aos técnicos correspondentes para que essa pessoa tenha um melhor atendimento. Hablando disto, Ecos do Sul chegou a Santa Comba no ano, creio que 2006, que é o mesmo ano que cheguei eu, ¿vale? E foi quando conheci a Ecos do Sul. O nome Ecos do Sul surgiu assim como para mim de uma maneira muito precisa, não? No momento que eu necessitei de um assessoramento jurídico, que aí me indicaram umas pessoas que frequentavam o local que eu tinha aqui como empreendedora, que era uma cafeteria, e me indicaram que na assistência social tinha um advogado que vinha a atender as pessoas migrantes. Vale? E aí me acerquei e agendei uma cita. Desde então, conheci a Ecos do Sul através do advogado Carlos, que ha hecho um trabalho maravilhoso aqui. E desde aí, nós outros começamos a fazer um trabalho grande, vale? E através de um projeto que foi pensado por uma das pessoas que fazem parte de Ecos do Sul, que se chama Silvia, que hoje é minha coordenadora, vale?
Y el trabajo que desempeñamos aquí tiene el nombre de Afrodita, ¿vale? ¿Por qué ese nombre? Porque Afrodita era uma deusa, não? E como nosotros enfocamos esse projeto a estas pessoas que estão prostituídas aqui no pueblo e aos redores da Costa da Morte, que atendemos também ali, deu-se esse nome, ¿vale? Y nuestro trabajo aquí en Santa Comba es principalmente atender a este coletivo, ¿vale? Que é um coletivo menos favorecido e que tem muita dificuldade em aceder aos órgãos públicos competentes para os seus problemas, não? E através de nós outros procuramos dar o apoio que estas pessoas necessitam. Através do nosso assessoramento jurídico, que agora ha cambiado muitíssimo ao decorrer dos anos, agora não temos solamente um advogado, que daquela era o advogado Carlos, agora temos uma equipe multidisciplinar com vários técnicos, não? Com várias áreas para dar a estas pessoas mais apoio, não? Nós outros procuramos fazer com que elas se sintam mais cômodas e tenham mais uma via de acesso às suas necessidades. Les vou contar um pouco do que se trata trabalhar como mediadora, não? Trabajar como mediadora é um trabalho que parece fácil, pero não lo es. Vale, el contato com a outra pessoa, não? A empatia que temos que ter, porque somos a primeira pessoa que temos o contato com as pessoas que procuram os nossos serviços, parece fácil, pero as pessoas quando vêm a nos procurar tem um pouco de receio, não? Temos que trabalhar um pouco o psicológico deles e passar um pouco de confiança. Por que digo confiança? Porque essas pessoas estão tão massacradas quando vêm até aqui que desconfia de todos, vale? Então temos que ter essa empatia, esta base psicológica para poder prestar esse atendimento. Uma vez que temos esta confiança, essa base, nós trabalhamos no que eles necessitam, não? De suas necessidades, não? Seja psicológica, seja social, seja laboral, seja jurídica, vale? É que temos um leque de trabalho. E nós, como mediadores, temos que ajudar, assessorar essa pessoa e derivá-las aos técnicos que temos em Ecos do Sul ou em outras entidades ou órgãos públicos. Nós também fazemos trabalho de tradução, vale? De mediação de conflitos, não? Linguístico, por exemplo, né? Eu sou brasileira e hago muito acompanhamento ao centro médico porque os médicos que fazem os atendimentos primários têm dificuldade em falar com os migrantes que chegam ali. Então, nos chamam para esse tipo de atendimento. Fazemos acompanhamentos ao ayuntamento para que estas pessoas hagam o empadronamento, levem os papéis correspondentes para que hagam esse tipo de tramitação. Depois, os orientamos para que eles hagam durante o tempo que têm que esperar sua tarjeta sanitária. Les vou contar um pouco de que é para mim ser um migrante e atender a outro migrante, não? Para mim é muito gratificante, vale? Por que gratificante? Porque quando eu cheguei, não tive essa oportunidade. Não tinha este conhecimento. Não tive acesso a esta ferramenta, vale? Porque um imigrante, quando chega aqui à Espanha totalmente às cegas, não?
não têm informação de como se mover, de como têm que gestionar seus papéis, os permissos, uma tarjeta sanitária, um assessoramento. E eu não tive essa oportunidade. E hoje sim, não? E como eu tenho esse acesso, eu procuro sempre apoiar a essas pessoas que necessitam esses serviços. Então, para mim, hoje é muito gratificante dizer que eu sou uma mediadora para os imigrantes igual que eu. Hablamos de igual para igual. Que é o povo de Santa Comba, que posso falar eu de Santa Comba, que eu vivo aqui, me considero uma vizinha de Santa Comba. Llegué aquí en el año 2006 y, bueno, tuve una recepción muy calorosa. Las personas aquí son muy amables, además que aquí es un pueblo de inmigrantes, ¿no? Que Santa Comba tem uma fama muito grande por ter os vizinhos daqui, os nascidos aqui, ter migrado para fora, incluso para o meu país, não? Para Brasil, para Venezuela, e para outros países, não? E volveram ao seu país de origem, que é aqui. E aqui, Santa Comba, tem essa fama, não? E o recebimento de Santa Comba comigo foi muito bueno. Ademais que hoje, se miramos o índice de imigrantes que vivem aqui, é um dos maiores. O tratamento das pessoas daqui de Santa Comba, os nativos de Santa Comba, não? Com as pessoas migrantes que chegam, é bueno. É calorosa, são pessoas que procuram ajudar, bueno, em alguns pontos, não? Quando os imigrantes chegam aqui, chegam desprovidos de roupa, há muita donação de roupa que levamos a assistência social para que seja distribuída. Na época da pandemia, que tivemos aqui um grande problema, não, de alimentos, de roupa, de medicamentos, as pessoas daqui de Santa Comba foi muito, muito, muito caritativa e não sei como explicar. Eu fui uma das pessoas que bateu em muitas portas para solicitar ajuda, ¿vale? E a resposta foi muito boa. Todos colaboraram. Então, não tenho que falar de Santa Comba. Santa Comba, a recepção com os imigrantes sempre foi e creio que ainda sigue sendo muito boa. De todo isto que dixo Elizabeth, vou prenderme un momento dunha frase que dixo que é que hai moita xente que chega con moita desconfianza, que para cando chega o contacto con ela, que o primeiro contacto xa chega moi machacada de todo o que sucedeu polo camiño. Entón, vouno conectar con algo que me contou un rapaz en todas estas entrevistas previas, que era que o primeiro que sentiu ao chegar a Co foi primeiro vergonza, porque de súpeto tiña a etiqueta de ilegal, e o segundo foi medo. En primeiro lugar, ás autoridades, que lle impoñía moito atopalas pola rúa, en segundo lugar, ás institucións. Entón, credes que esta é unha sensación xeral? En mi caso no. No lo noté. No sé, otra gente no, no sé, pero a mí nunca lo noté. Ya te dije el otro día, vine de niño, me crié aquí, nunca noté esa sensación. Sabes o teu pai, por exemplo, que era con quen viñeches? No lo sé. Non che falaba ti diso que eras un neno, non? Sí. Claro. E vos? A ver, eu no meu caso, que sí que cheguei de adulta, recoñezo que, por exemplo, en cidades pequenas non, pero eu polo meu traballo pois tiña que estar en Madrid ou en Barcelona ou tal, e non é que eu tivera medo, é que fixeron que collera medo porque eu estaba tranquila pensando que eu estaba ben no mundo e chegaba a policía a pedir os papéis e claro, cando todavía tiñas aquel cartón así de papel doblado que te daba cita escrita con un tal que el non sabía se era de verdad ou que eu o fixera falsificado, entón, pois, claro,
por riba, eu, muller, morena, mulata, cun pasaporte que polo meu traballo pois tiña sellos de Colombia, Perú, Argelia, Francia, e usted por que foi aí? Entonces, pois pase para el cuarto e alá xa te deixaban 4 ou 5 horas descalza a esperar hasta que finalmente comprobaban, supoño eu, que chamarían ao Ministerio de Cultura, lle decían, no, sí que é artista que traballa nas bibliotecas aquí, e entón pois te liberaban. Entón, non é que fora aposta, pero evidentemente é o que decía antes, a mí nótaseme que son inmigrante, non? Entón, pois, é curioso porque mesmo eu cando cheguei aquí a vivir vestía moi diferente. Non vestía de uruguaya porque as uruguayas vestimos normal, non? Pero quero decir, pero sí que era, fixadevos que cando baixei do avión estaban esperándome compañeiros de prensa porque eu chegaba a un festival e todo o mundo empezou a berrar, ai, Rosarito Flores, era eu con menos kilos, pero toda chea de pendientes, cousas e tal, e a partir de que a policía empecé a usar chaqueta, máis formal, como máis para ser máis señora e non posible señora coa vida resolta, non? A ver se así conseguías que non te pediran a documentación, porque sí que é certo que había policía moi amable, pero tamén é certo que, principalmente nas cidades grandes, non eran tan amables e o medo pasábalo, non? Pero bueno, foi parte do proceso e como adulta, pois non quedaba outra que procesalo, non? Pero sí que había momentos que te sentías como, eu o digo sempre, non é o mesmo ter un pasaporte do primeiro mundo que ter un pasaporte de terceira. Cando ti tes un pasaporte de non comunitario no aeroporto, a fila dos que son da Comunidade Europea vai super rápido, o mesmo non hai ninguén que che abra as maletas, e os que vimos de outros países, pois tardas 3 días en pasar, te revisan hasta o último recuncho de todo o que levas, o sea, é diferente o trato, e bueno, ti tentas ter temple, paciencia e calma, pero todo iso vai por dentro, non? Eu sí que o notei, aínda que fose de cativa. Supoño que depende da cidade ou do lugar ao que chegas. Na Comunidade Valenciana noteino e aínda o noto. Porque tamén cando ti es obxecto de de que che pare a policía ou que tes que estar nunha cola de aduanas ou que sexa, mesmo se non tes nada que declarar, o que non tes nese momento é privacidade, porque non a tes. O sea, se che piden a documentación é diante de todo o mundo facendo o escándalo e ti tes que estar todo o tempo mordendo a lingua, baixando a cabeza e non formando parte do espectáculo, porque ti non queres ser tachada cunha persoa problemática, unha persoa que non saiba comportarse aquí, neste lugar onde che deron a cubillo, non? Aínda me pasa que se teño que ir a algún evento non. Agora nos eventos, pois xa vedes, ni me peino, o que falamos antes. Pero se teño que ir o primeiro día de traballo, teño que ir ao médico, teño que ir ao banco ou facer algunha xestión, vou vestida impoluta. Vou vestida para non recibir, porque, claro, as cousas van cambiando e van transformándose. Primeiro tes, pois, cando acabas de chegar, moitas cousas que se perden na traducción. Tes desconfianza, o sea, unha persoa que a min non me escoita falar e que me vexa vestida como sexa, pois vai desconfiar. Isto é así. Pero sí que o que pasa é que despois ese medo transfórmase noutras cousas. Agora, o que fago é ir vestida impoluta, amosar, teño moitísima labia tamén por iso, porque acostumeime a ter que amosar desde o primeiro instante que falo a lingua mellor que as persoas do lugar, porque mirade, que ben me integrei, que falo o galego normativo, que ben me integrei, que falo un castelán cervantino tamén, non? E tamén porque queres dar esa imaxe de eu non veño aquí a cobrar as paguitas. Non veño a quitarvos nada, mirademe, levo esta americana que, sabes, que sí que sintes de algún xeito o medo e aínda agora, mira que levo pois
boa parte de máis dunha década coa nacionalidade española, mesmo cando agora pásame no coche, se hai algún control ou tal, teño aínda eses momentos de merda, vou ter que amosar a documentación e despois dicir, bueno, non pasa nada, porque son como nas películas de Hollywood, non son ciudadana española, non me podes facer nada. Pero sí que é unha cousa que vai transformándose e sí que as sintes, sí. Ao fío disto, teño a sensación de que unha persoa que ven de fora ten que demostrarlle a todo o mundo 3 veces, 10 veces máis que é un cidadán perfecto, que é impecable, que é un bo cidadán, que é traballador, que é o mellor o de aquí, pois non ten nada diso, pero non se preocupa por ter que demostralo. Ti sintes iso? Me lo tengo que demostrar a mí mismo. Nunca intenté demostrar a nadie que soy bueno. Mis hechos lo presentan. Yo nunca pensé así de que tengo que mostrar a fulano o tengo que mostrar... No, a mí mismo lo que soy. Sí. Y me va bien. He dejado muchas cosas pasar. Sí. Me callo por bastantes. La única que no me caía fue en el 2015, a una médica en Negreira, que su marido era buena persona, que era médico también, y estaba en urgencias. Y fue con mi padre, y estaba calladito. Lo miró, era diabético, le midió lo que es el azúcar y tal. Y al final hizo como que dijo a la enfermera, explíquele. Y le dije, perdón, ¿en qué idioma lo va a explicar? Que ela ten máis tempo para falar con él e tal, pero en que idioma le va a explicar se no te va a entender a ti? No lo va a entender a ella tampoco. Y bueno, tuvieron que venir la Guardia Civil y tal, y me pidieron que hiciera la denuncia, pero lo dejé pasar también. La única. Pero después, bastantes cosas lo dejé pasar. Hasta incluso en un trabajo aquí en el Consejo. Sí, voy a hablar de eso porque me dolió bastante. Sí, claro. Cuando quieras coger vacaciones la tienes que presentar en el registro 4 días. Yo la presenté en 9 porque sé los problemas que vienen después. Y el día de las vacaciones me llaman. Me tenían que incorporar al trabajo. Al único barrendero. Yo era barrendero. Al único. Y lo consulté con un abogado en Santiago. Le llamé, me llevo bien con él porque era feriante y lo conocía a él, la mujer. Tal. Y me dijo, ¿hiciste el escrito? Le dije, sí. Mándame el contrato. Lo manda el contrato. Y me dice, despreocúpate. Me he alegrado. Y no contesté a nadie más. Y el día que me tocaba volver al trabajo, volví igual. Claro. Es que hay cosas que duelen, pero las tienes que dejar a pasar. Como inmigrante, bueno, tengo la nacionalidad y llevo con ella desde el 2005 o 2004, si me acuerdo bien, pero sigo siendo inmigrante. Sí. Pero yo intento borrarla. Claro. Que me da igual. Que diga lo que diga. Me lo tengo que demostrar a mí, lo único, es lo que más me importa. Y el resto, venga con el tiempo. Como te dije el otro día, que Sí. cuando vine a Santa Comba, pues algunos me miraban como que, que viene a aquí, pero después me empezaron a saludar solos. ¿Por qué? Porque vieron las reacciones, los actos. Entonces, yo no tengo que presentar a nadie. El tiempo. El tiempo es el que demuestra. Si eres bueno, si eres malo, si llevas bien con todo el mundo, si no lo llevas, si haces cosas malas, haces cosas buenas. Tú crees que outras persoas no teu lugar deixarían pasar, o sea, deixarían pasar moito máis? Van a sufrir. Te lo digo así, claro. Van a sufrir. Xa. Entonces hay que dejarlo pasar. La única manera, ¿sabes? Para sobrevivir Sí. y llevarse vida tranquila y digna, tienes que dejar pasar. Hacer como no oyes nada. Hacer hacer o tonto. Pero tonto no eres, pero No. hay que hacer o tonto. Entendo. Que hay cosas que duelen, marcan, como dijo, Claro. que quedan marcadas. Porque yo como barrendero, y hay 4 o 3 que solicitan los 3 días, cogen sus vacaciones y se marchan. Nadie les llama. Claro. Nadie les llama. Pero a mí no. Y tienes que incorporar inmediato. Le dije, oye, te contesté por educación, lo siento, estoy de vacaciones. El primero que hice, llamé a ese chico.
Perfecto. Y me dijo, mándame el contrato y mándame el escrito que hiciste en el registro. Lo mandé y me dijo, despreocúpate. Me alegró, de verdad. Estaba preocupado porque a lo mejor viene algo en el contrato que yo no lo leí bien, Claro, claro. pero me dijo, despreocúpate. Si hay alguna cosa, pues me vuelves a llamar otra vez. Es lo que hice. Perfecto. Sole. Bueno, eu son artista, entón tiven que demostrar en Uruguai tamén e demostrarlo aquí porque, bueno, xa se sabe, muller e artista, non? Entón, claro, sabes, o sea, eu aquí, agora xa non, porque xa estou nesta idade da decadencia, pero cando cheguei estaba moi ben, e claro, as señoras todas, ti entrabas pola porta e todas a coller o marido do ganchete, porque claro, ven, o primeiro que decían é, hai unha chica nova no club, sabes, o sea, era o primeiro comentario, non? Despois, pois, tiñas momentos de moita ternura, por exemplo, en Santiago, de abueletes que te esperaban no cruce do semáforo e te ofrecían 10 euros e ibas con elas, ti tiñas que explicarle que ti viñas de Zarajón ali co edredón e con tal, no? Pero bueno, é o que dis ti, pois deixas pasar, porque tampouco podes pasar toda a vida pelexando co todo o mundo. Eu agora, bueno, primeiro creo que de saber que Santa Comba era así, igual me hubiera empadroado primeiro aquí, porque evidentemente pois non pasabas polos problemas dunha cidade grande, pero agora que xa levo anos na aldea, onde somos máis cabras e ovellas e vacas que persoas, evidentemente todas as señoras da aldea están emocionadas de que ti estes ali, porque eu son a nova da aldea, non? Entón, pois claro, hai unha persoa que está pendente delas, saben que ti é seria, que é responsable, pero sí que é certo que de algún xeito tes que sempre demostrar un pouquiño máis, non? Que sí, que ti é seria, non? Que ti é responsable, un pelín máis, pero bueno, eu son filla militar, entón fun criada no esforzo, bueno, pois hubo que facelo, non? Pero, en todo caso, o que sucede co resto das persoas non me preocupa tanto porque somos persoas. E cando nos damos tempo, coñecémonos e descubrimos como somos uns e os outros e todos necesitamos en algún momento da vida, como di o refrán, no? Arrieros somos e no camiño atoparémonos. Eu reitero o tema da administración, non? Porque, fixádevos, un detalle con isto acabo. Non pode ser que na proba agora, que na proba de cidadanía hai un cuestionario, o cuestionario sexa para todo o Estado español e que, por exemplo, alguén de Santa Comba ou de Santiago teña unha pregunta que va sobre como sacar a tarxeta dourada do metro, cando ti na vida vas coller o metro. Si queres demostrar que estás integrado, igual deberían de mirar un pouco máis esas preguntas. Que pasa coa xente que está no rural? Que pasa coa xente que está en Galicia? Non vai ter as mesmas cousas do País Vasco. Unha señora que este traballando en Cataluña non va a vivir as mesmas situacións de alguén que está traballando na horta en Murcia ou que este traballando no mar en Burela, por exemplo. Entón, a eso refírome cando falo de humanidade, no? De mirar un pouco para quen están facendo ese examen, porque a pregunta de como se chama a muller do presidente ou é que preguntáronme iso, Sí. ou canto líquido entra nun litro ou usted pode abrir o negocio un domingo, quero decir, que estás pensando, non? Igual mira un pouco o perfil das persoas que van facer o examen e ese rasgo de humanidade pois permitiría pois un acceso máis igualitario. Sí. Eu son, como dixeches antes, pianista de clásico, entón teño moito costume a ter que rendir moito e a vida son probas e audicións e concertos de varios tipos. Entón, nese sentido, pois escollín tamén un oficio no que hai que amosar que es un pouquiño mellor, máis responsable, máis serio que os demais. Para min forma parte da vida mesma. Por outro lado, aínda que sexa de India, son tamén, sobre todo, asiática. É un lugar onde tes que ser unha persoa responsable, moi respetuosa e tes que estar o que tes que estar. Na liña do que falaban tanto Abdelkarim como Soledad, co tema das cousas non tan boas que che pasan polo camiño, pois iso, é unha cuestión de ir soltando. E ás veces o bo da vida é que vas poder aprender a diferenciar entre a resposta e a reacción.
Ás veces na túa vida, e sobre todo cando és máis novo, reaccionas. Despois co tempo o que aprendes é a responder e a que non sexa todo tan visceral e tan desde aquí sen pensar, porque tamén aprendes ti a quitarlle ferro o asunto. Eu este camiño vivino cando comecei a escribir sobre as injustizas. Ao principio era todo de moito enfado e moi visceral e moi desgarrador. E despois co tempo vin que a min facíame pois removerme nesas cuestións desagradables. E igual agora estou nun momento no que prefiro quedarme co bo, que con toda a xente que coñecín neste camiño que foi a vida no Estado español en Galicia. Con pois poder falarlle á xente dos meus avós. Isto é unha cousa que vivín meus avós cando faleceron e contello ás persoas do meu redor. Aquí en España a xente sentía pena e tiña moita mágoa por min porque sentían que coñecían a esas persoas a través de min. Iso para min é moito máis fermoso que todo o odio institucional e persoal que puidese recibir ao longo destes anos. Wow. Esta é unha pregunta moi específica tanto para Chus como para Abdelkarim, sendo que vimos de un verán no que sí que houve unha cara moi fea, pasou o de Torre Pacheco, pasou o de Jumilla, palpase ese discurso de odio en Santa Comba? No. Ninguno me habló de ese caso. A ver, como te dije, que conozco bastante gente. Sí. Que me conoce bastante gente. Entonces, ninguno me habló de ese caso. Ni se notado aquí. Pero que percibas que hai odio, que hai sinalamento, que hai... No se notaba. Non, eu creo que tampouco. Que eu penso que ao principio sí que a xente está recelosa, pero despois pouco a pouco vai aceptando. É certo que, bueno, o diferente, o novo, a veces pois costa un pouquiño, pero non é algo como odio, sino que é, bueno, pois un pouco de medo e de vamos a ver como por donde vai. Eu quero, bueno, e quero ser corta porque non quero alargar moito, pero si vou a decir unha anécdota e entendo que moitas veces as persoas que chegan se sintan un pouco diferentes e lles coste un pouco, e a nós nos costa tamén recibir, vale? Con isto é que, por exemplo, o meu fillo, no? Chega, agora como está recibindo moito alumnado estranxeiro, pois chega a casa e di, hai un neno novo na clase, no? E entonces a unha persoa pois, que non é estranxeiro. E el di, non sei, é un neno. Quero decir que o odio ven despois, si é que ven. Entonces, cando son nenos, nenas, non notan esas diferencias que despois nós sí que marcamos. Así que creo que o traballo está na nosa parte, nas nosas casas, na miña primeira, de atender a todo o mundo como se merece, como unha persoa, e non porque veña de Brasil, Perú, Marruecos ou de onde veña, que é unha persoa como as demais. Claro. E non. E agora chegou o momento de presentarvos as historias e as narracións dunha muller maravillosa que vos vai fascinar, que é Soledad Pelloza. Por favor, un aplauso moi grande para ela. Hoxe pola mañán estaba falando eu co alumnado do instituto e creo que paseime un pouco porque conteilles unha historia un pouco dura, que, bueno, eu penso que como adolescentes que son, pois merecen un pouco de caña, pero facía referencia a un autor que este ano é un autor galego, que son os 75 anos, que é Castelao. Castelao ten unha obra inmensa, pero ten unha parte da obra vinculada a emigrar, con ilustracións, con textos, que aseguro-vos que dá igual de que país sexas, vas sentir que está falando de ti. Non fala de aquel que emigrou e triunfou, fala de aquel que emigrou e regresa fracasado, fala de soños, de esperanzas, de medo, fala de todas esas cousas que todos os que emigramos sentimos. Pero eu tamén, pois, teño que rir. Así que un día decidí reír un pouco do que era ser inmigrante, así que vou facer nada, un pouquiño
desa historia aquí. Eu cheguei a vivir ao sur, a Alicante, pero despois, por cousas da vida, coñecín un galego, namorei e aquí quedei. A verdade é que o experimento saleu ben, porque xa levamos 23 anos, xa pasou a ITV, de feito, eu tiña un momento que decía, pois igual cambio de marido, pero non de país, pero agora ningunha das dúas cousas. Sabes, porque xa vimos que os trámites son complicados. Pero, claro, o proceso de adaptación, pois foi tamén complicado. E chegou ese maravilloso día en que meu home, galego el, das Rías Baixas, dixo un día: quero que coñezas a miña nai. Acomodaches na silla, Me dá que sentiches así como unha identificación dese momento, verdade? Porque non é por nada, pero a nai galega... A nai galega é moita nai. E claro, Manuel dixo: mamá, quero que coñezas a miña namorada. Ela dixo: como é? E el dixo: é morena. E el dixo: cuánto de morena? Dixo: todo o que a mí me gusta, mamá. E ela, que ten moita imaginación, xa visualizou netos moreniños de ollos verdes como os dela, e que ia ser a única do lugar que ia ter netos así e que podía presumir de ser orixinal, non? Así que despois preguntou en que traballaba eu, meu home dixo que era artista, e iso xa... Pero bueno, dixo que sí, que fora. Claro, ela empezou a pensar como recibir a súa nora. E eu comecei a pensar como vestirme axeitadamente para coñecer a miña sogra. Eu teño por manual de estilo e Lola. E principalmente dentro de Lola, Isabel Presley. Porque Isabel Presley di que unha muller que se precie, que é un dito que é curioso, ten que ter sempre unha saia recta, azul oscura ou negra, unha blusa clara, beige, branca, rosa, un colar sobrio de perlas e ten que saber recollerse o pelo. Así que eu recollín o pelo, vestinme, e como era o día da nai, pois merquei un agasallo e alá que fomos. O que pasa é que eu pensei como vestirme para impresionar a ela e ela pensou como vestirse para impresionarme a min. Cando chegamos, eu dixen: onde está a tua nai? E meu home dixo: xa vas ver. Ela vestiuse do que ela entendía que era como se vestían as artistas. Non pasaba desapercibida. Fora ao mercado de Padrón, e mercara unha saia, mini saia símil coiro turquesa, con un top así prata, cun escote grande, peitear o cabelo así en turquesa e laranxa. E, claro, ela mirou para mí e dixo: ai, que sosa. E eu mirei para ela e dixo: Bueno, de ali fomos á súa casa e ali entrei de cheo na cultura galega, non? Porque en eso hai que recoñecer que ali estaba cómoda, porque se hai algo que sorprende aos que chegamos de fora, non mo tomedes a mal, é como comedes. Porque comedes como se fora o día do xuízo final, sabes? Porque ti estás aquí e empezan a sacar comida, e sacan comida, sacan comida, sacan comida, e cando ti xa non podes máis, nese momento din: e para comer hai. E por riba, se non comes, eu teño a sensación de que a nai galega leva aquí no mandil chourizos e ovos. Porque se ti non comes, di: ai, non che gustou, fágoche unha tortilla, que non me dá traballo ningún, que bate un par de ovos, os chourizos e xa está. Así que nós, pois, comimos. Claro, ti estás ali a primeira vez, eu aseguro vos que estaba a estoupar. E
nese momento eu descubrín que si Xesucristo tivera organizada a última cea en Galicia, aínda estaba vivo, porque todavía estaban nos chupitos, sabes? Porque eso eternizábase, non paraba nunca de sair comida, e entón eu, para cortar a reunión, decidí entregarlle a miña sogra o agasallo que tiña, e ela, para corresponder, facendo alarde de cultura galega, regalounos a meu home e a mí os títulos de propiedade dos nichos. É maravilloso, porque todo o mundo, cando conto isto, di, que ben! Claro, eu mirei para meu home e dixe, isto é... E el me dixo... E dixo ela, ai nena, agora xa tes onde caer morta. E mira, non é igual andar por la vida sen ter onde caer morta que ter onde caer morta, sabes? Tes outra seguridade, pisas diferente, camiñas diferente. E a verdade é que iso axudoume moitísimo na integración, non? Tamén é verdade que hai cousas que deronme un pouco máis de traballo, non? Por exemplo, hai algo que aínda hoxe non entendo, ou polo menos dame traballo, é esta cousa de que non marchades. Neste país non marcha ni Dios. Porque aquí a xente di, habrá que indo, non? E iso basicamente significa que se estás no salón, sabes, van mover o cu así no sofá e van seguir conversando. E claro, meu home decía, a ver aquí indo, eu levantaba e marchaba, e a xente lle decía, que lle pasa? E ele decía, é uruguaya. Porque se a mí me decía, hai que marchar, eu marchaba. E claro, a cousa consiste, é diferente, se é piso ou casa, non? Se é piso, despois hai un momento en que levantas, estás ali no salón, do salón vas pa a porta do salón, da porta do salón vas pa o pasillo, do pasillo vas pa a porta do piso, da porta do piso vas pa a porta do ascensor, e aí está o ascensor, e non marchas. Pero se é casa, esta outra cousa que a mí tamén sorprendeume moito, primeiro, a capacidade que tedes de tolerar o frío. Pode haber menos 3 grados e están as xanelas abertas, está a chover e está aberto para ventilar. Non? E entón, en ese momento, saes da cociña, que ollo, é a cociña de leña ou a lareira. Porque normalmente neste país hai 2 cociñas nas casas. E vos parece normal. Porque está a de leña e despois está a de bonito, que está toda decorada para cando chegue a visita. Mira, as 4 teñen cociña desa. Pero ali non va ni Dios a esa cociña porque está frío e ademais, como ti es de confianza, lévante a cociña de leña, E entón, cando chega o momento de marchar, quen vai sair dali? Que estás co corpo morno, que tomaches o viño novo, que sacaches un touciño, non queres marchar. Pero cando consigues levantar, nese momento a señora di, ai, mira, vas levar os kibis, non? Vas levar chourizo, bueno, agora aguacate, todo o mundo ten aguacate de sobra, non? Entón, leva cebolas, leva chourizo, e vas cargando as bolsas, e vas pa o coche, e aí estás no coche, coa ventana baixa, está o motor encendido, e non marchas, non marchas. E claro, a mí todas estas cousas, pois, sorprenderonme ao principio. Recoñezo que no de comer adapteime rapidamente, teño 15 kilos máis de cando cheguei, pero dame igual, fixe distribución de contido e punto, sabes, a vivir la vida, que como se come aquí en poucos sitios. Pero sí que é certo que tamén acostumeime rapidamente á maneira de estar no mundo. Esta maneira onde conviven os vivos, pero están presentes os que xa marcharon. Esta maneira da xente que te conta daquel que marchou como se estivera ainda ali. Generalmente regresan para solucionar algún problema de lindes, que eso é algo que tamén existe alá. Pero, por sobre todas as cousas, a min gústame percorrer as cociñas deste país, porque eu son das que penso que mentre cociñamos a lume manso contamos historias. E é así,
Pensade nesas comidas que levan tempo e que mentres cociñabas, contabas. Aprendías a vida desa maneira, non? Ti empezabas a coser unha salla e xa chegaba a historia. Ai, non fagas tal cousa como fixo a tua tía que lle pasou non sei que. E chegaba o conto. E chegaba o conto do que emigrara, as fotos, as cartas. E entón a vida sucedía na cociña. Nestes tempos a mí preocúpame moito que estamos a perder ese lugar. Unha, polo ritmo de traballo, porque moitas veces xa nin comemos todos xuntos á mesma hora, non? Outra polas prisas, porque microondas, clink, clan, clink, uno vai pa aquí, outro pa lá, e non falamos. E eu penso que a memoria é unha tela xigante e cada un de nós é un fío desa tela que temos que enhebrar, que temos que contar. E en esa tela tamén estamos os que chegamos de fora para crear eses novos relatos que ao fin e ao cabo son o mesmo. Eu dirixo un festival de contadores de historias, chegan contadores de historias de todo o mundo. As historias poden ser diferentes, as de Marruecos, de India, de Xapón, as de Colombia, as de Cuba, pero en esencia son a mesma, porque as persoas nos preocupan as mesmas cousas. Sentimos o mesmo, enamorámonos igual, odiamos igual, temos medos iguais. Cámbianos as paisaxes, os entornos. Entón esas historias témolas que escoitar e témolas que contar, porque mentres contamos, estamos no mundo. Desaparecemos no mundo no momento en que perdemos as nosas historias, en que perdemos a nosa voz. Fixadevos que, cando somos pequenos, pequenas, todos e todas, a primeira lembranza, o primeiro recordo que temos é xunto a nai, non é? E ali onde está a tua nai, está o teu mundo, estás a salvo. E se por riba hai unha cunca de leite tébedo, non precisas máis, estás a salvo. Ese é o mundo no que queres estar por sempre. Pero hai un momento en que o mundo agrándase e entón, pois o teu mundo deixa a cociña e sai ao xardín, ao patio. Hai un día que hasta tes un triciclo e saes fora, a beira a rúa e empezas a coñecer que o mundo tamén implica falar cos outros. E hai un día que vas á escola e teu mundo cruza a calle. E hai un día que vas ao instituto e o mundo xa non sucede só de día, porque empeza tamén a suceder de noite, ou polo menos, como dicían antes, non? Cando cae o sol na casa, Despois o resto do tempo era teu. E hai un día que xa non é o instituto, que pode ser outra cidade, e o teu mundo se agranda. E hai un día que pode pasar, como me pasou a min, que teu mundo implica cruzar o mar e estar a máis de 10.000 kilómetros de onde naciches, onde quedou a cunca de leite tébedo e a tua nai. Pero tes sorte e descubres que do outro lado do mundo tamén pode estar o teu mundo. E pode pasarche o que me pasou a min, que chegou un momento que sentíme tan namorada desta terra que un día estando un escritor moi coñecido de Uruguai que se chama Eduardo Galeano en Santiago, saleu o tema de que patria es ti, de que lugar. Que hai veces que sintes que estás a traicionar a tua terra porque sinteste tan desta outra. E entón, el dixo unha cousa maravillosa, dixo, as persoas somos como as árbores. Alí onde nacemos temos as nosas raíces. E todo o mundo sabe que as árbores aliméntanse da raíz. Pero hoxe en día tamén sabemos que as árbores aliméntanse das ramas, das follas. Serías moi parva se non te alimentaras do lugar onde agora están as tuas ramas e as tuas follas. Lindo, dixo, lindo va ser cando florezcas. E eu penso
que nesas temos que andar os que emigramos. En florecer, ali onde estemos, porque é a única maneira de que o noso corazón este a resguardo ata o día en que o mundo volva a ser unha cunca pequeniña. Quero agradecer fondamente ás persoas que estades hoxe acó presentes porque esa semente non se podería espallar polo mundo se non hai quen a recolla. Así que agardo que esta conversa chegue moi lonxe, que se siga falando na intimidade de cada fogar, pero tamén no exterior de cada rúa. Graciñas pola escoita atenta, pola vosa presenza. Graciñas a cada unha das persoas que hoxe estades acó por compartirvos, por compartir a vosa arte, a vosa experiencia. Non podo estar máis agradecida e anímovos a que crucedes en mirar. Graciñas.